Benvidas e benvidos a outro directo máis. Bueno, estes días vades ter que verme moito por aquí. Hoxe a segunda conversa, onde xa, como digo, comezamos estas jornadas. Mañá temos outra, pa semana temos outras 4, así que vamos estar moitísimo polo Twitch. E nada, darvos a benvida a todas e a todos, tamén a quen estea por aquí por primeira vez. Como sabedes, onte comezamos estas terceiras xornadas de Entroido de Galiza. Comezamos coa charla con Paula Campos, na que analizamos un pouco pois o significado do Entroido para a xente, para as comunidades que o viven e como influen no seu día a día e na sociedade, non? E a importancia que ten tamén a nivel pedagóxico. Tédela xa subida no YouTube, en iVoox, en formato podcast, e tamén no Spotify. E aí é onde vamos ir subindo todas estas conversas, onde temos subidas as segundas xornadas, onde temos subidas tamén as primeiras xornadas, tedes ali todo, máis 100 conversas que, bueno, eu recomendo ver porque hai contido moi bo e, bueno, moi recomendable. Dende outros entroidos, tamén contido máis análise, etcétera. Como digo, todo isto iremos subindo. Nos próximos días teremos novas charlas. Mañá estará o entroido de Abelleira de Muros. Para a semana que ven teremos outros entroidos tamén. Estaremos analizando o papel dos animais, non? No entroido, o seu significado. Pero hoxe vamos a falar sobre o entroido da Xironda. Vamos a coñecelo un pouquiño máis. Vamos coñecer, pois, un pouco que fan, que significa, as súas máscaras, etcétera. E nada, animarvos a que, se ao longo da conversa tedes algunha pregunta, podedes deixala polo chat, ireina metendo tamén. Se alguén non está registrado no Twitch, en menos un minuto xa estades registradas e podedes deixar as vosas preguntas no chat e nada. Tamén quen non a poida ver hoxe enteira, pois mañá pola mañá, eu calculo que antes as 10 xa estará subida no YouTube e tamén no iVoox e no Spotify. Entón, nada, voulle dar paso e vamos comezar esta conversa. Hola, boas tardes, Borja. Que tal? Hola, que tal? Que tal? Vamos a ver, estou vendo aquí para poñer igual que onte, un banner por debaixo. Aí está. Que tal? Bueno, benvida, supoño que é a tua primeira vez en Twitch, entón, non? Sí, en Twitch é a primeira, verdade. En Twitch, entón, noutras plataformas estivestes falando do entroido da Xironda ou presencialmente? Non, sobre o entroido, algunha vez pois con persoas que se interesan e que nos fan preguntas acerca del, e o ano pasado no cole de Cualedro, que é o concello ao que pertence a Xironda. Que ben, pois nada, eso, darche a benvida, para que non te coñeza, se me equivoco, corríxemes, Lucía Fernández Palomanes, máscara da Xironda e colaboradora do entroido, non? Sí, esas son eu. Aí está, pois eso, para xente que está chegándose, pois eso, vamos a coñecer un poquinho máis sobre este entroido e xa digo, animarvos, pois, se tedes algunha dúbida ou algo, a deixar algunha pregunta polo chat, non? Entón, a primeira pregunta xa que che vou facer, xa para comezar, pois, que nos expliques un pouquiño, pois, que é o entroido da Xironda. Logo iremos entrando xa en cuestións máis concretas, pero así unha visión xeral. Bueno, pois o entroido da Xironda é unha festa, como todos os entroidos de orixe pagá, que, bueno, leva recuperada xa como uns 30 e pico anos, sobreviviu ao franquismo, que non con todas pasou o mesmo, non? E nós, por sorte, pois, poidámolo conservar ata cerca dos anos 50. Despois desapareceu, por problemas cos curas e coa Garda Civil, pero logo, a partir dos intentos da Asociación de Mulleres e máis tarde doutra asociación do entroido, pois foron nos recuperando pouquiño a pouco. E aí, comentabas agora ti bueno, que se foi perdendo, tedes, bueno, coa xente, supoño, anos atrás ou agora, coa xente máis maior, teñen vos contado un pouco, quero dicir, que
se realmente había, bueno, bandos prohibindos ou se chegaba a perseguir tamén como coa Guardia Civil, como pasaba noutras vilas, ou un pouco como foi. Quero dicir, non sei se vos transmitiron un pouco pois como se foi perdendo, non sei se influí tamén pois outras cuestións como a emigración ou así. A ver, o entroido puidose recuperar en parte gracias ás persoas maiores, non? Logo hai outra figura que é o entroido de palla, que non chegou a desaparecer, que algúns anos os mozos seguían o facendo, aínda que estaba prohibido o entroido á festa en sí, non? Os maiores, o que nos contan era como eran esas festividades, como se vestía a xente, que, por exemplo, nos días previos aos días de entroido, ou sexa, domingo, luns e martes, as máscaras xa comezaban a sair e incluso ían en Reis á feira a Cueledro, ou a Sandín ou San Amaro, que tamén é a principios de xaneiro, non? Contan que, claro, que cando chegou a ditadura había moitas cousas que foron prohibidas, pero eles o entroido intentaron mantelo, non? Entón, o problema foi que había curas e sargentos que eran máis permisivos, pero de vez en cando chegaba algún cura novo e adoitaban mandalos un poquinho máis novos así do seminario, que tiñan unhas ideas máis ríxidas, e o que facían era prohibilo. Entón, se o cura prohibía algo, non se podía facer. Entón, co paso do tempo, pois perdeuse. Comentabas aí de que iban a Cualedro e tal, que, digamos, porque agora saen aí saídes neses días aí de entroido, pero entendo que antes saían xa días antes, non? Días soltos, quero dicir, non estaban ceñidos só a unhas datas moi concretas. Claro. E logo tamén hai xente maior que conta que os que tiñan traxe a veces que lle alugaban a outro veciño para que poidera ir con el, pois por aí, porque o que facían normalmente era darlles chourizos, ovos, ao mellor algunha peseta. Entón, iso todo que eles ian recollendo, logo daban a metade ao dono do traxe. E logo outros ian simplemente por divertirse, non? Sí. E queda, quero dicir, queda xente viva a día de hoxe, non? Pois que ainda lembre de sair de pequena de máscara ou... Que lembre de sair non, pero que lembre que saían amigos ou así, sí. De feito, fai pouco tempo estiven falando coa miña avoa e con unha cuñada dela que ten, bueno, miña avoa 85 e a cuñada 82 e estiveron incluso rememorando os nomes de algunhas persoas que os vestían, non? Claro, logo cando prohibiron, pois deixaron de utilizar os traxes e quedaron así bastante perdidos. Un dos señores que o puña, que era o Chipó, cederalles o traxe ás da Asociación de Mulleres e foi a través do cal se puido recuperar tanto o traxe como a máscara. E logo foron aparecendo outros por a aldea, como por exemplo a outra máscara antiga que hai, que é dun señor que se chama Domingos, que foi restaurada polo Concello de Verín. E estivo exposta no Museo do Claustro Mercedario, non? Pero todas esas máscaras e traxes que foron aparecendo estaban guardados, ao mellor en baúles vellos, e nin se sabía que estaban aí, non? Sabía a familia que tiveran o traxe, pero moitas veces non se lembraban nin onde estaba, e iban aparecendo. Falaremos logo do tema todo do traxe, do que foi aparecendo e todo iso. Quería preguntarche tamén, bueno, un pouco nese proceso de recuperación, como comezou, cando comezou e como foi un pouco ese proceso que chega ata o día de hoxe. Pois cando recuperaron o traxe en sí, eu era pequerrecha, foi no 2003, e no 2004 saíuse por primeira vez co traxe recuperado, non? A idea era que tiñan un cursillo varias das mulleres que estaban na Asociación de Mulleres, que é Xironda Adiante, e querían recuperar un para a asociación, non? Entón, a través do señor Chipó, pois intentaron facelo o máis parecido que puideron, incluso había puntillas que ao mellor non atopaban aquí moi parecidas e había unha señora que estaba en Valencia e encargábanlles, porque como ali fan
os traxes de fallera, pois traíalles moitas puntillas dali tamén. Foron non facendo, e logo ao final a unhas gustaballe, a outras tamén, e saíron, creo que eran 21 o primeiro ano, se non lembro mal. Entre os 21 que había, antes normalmente só puñan o traxe os homes, pois había 3 nenas e varias mulleres. Cando os recuperaron, a decisión que fixeron foi que os recuperaban para homes e para mulleres. Falabas que 21, non? A día de hoxe, máis ou menos, cantas saídes? Pois é complicado, porque fixéronse eses 21, houve xente que foi deixando de poñelo, logo algúns pois houve que facer máis traxes polo medio porque pois querías o traxe ou a mellor o que tiñas de antes quedabache pequeno, non no meu caso, por exemplo. Ahora fai 4 ou 5 anos, un poquinho antes do COVID, fixeron outra tanda de outros 20 e pico traxes. Entonces, en total, debe haber como uns 50 e pico, máis ou menos. Bueno, son bastantes, sí. Sí, o día que máis se poden ver é o domingo de Entroido a saída da misa, que agardan fora ás 12:30. Bueno, ese día sí que realmente nos xuntamos máis porque é como un día un pouquiño máis especial para as máscaras. Sí. E tamén quería preguntar, Cindy, que logo, bueno, eso vamos a deixalo para logo, mellor. Digamos que, entón, a figura principal do Entroido, aínda que non é o único do Entroido da Xironda, sería a máscara, non? Bueno, haberá quen che diga que sí. Eu persoalmente coido que a figura principal do Entroido é o Entroido. É o Entroido. É unha figura moi grande de palla que se fai o sábado pola tarde e faise con palla que se recolle como antigamente, non? Para poder facelo, no mes de xullo temos que facer a seitura e a malla e despois de facer a seitura e a malla faise un palleiro onde se garda a palla enteira como se deixaba antigamente para poder elaborar o boneco. O Entroido cólgase o sábado á noite, pola madrugada, e bota na Praza da Picota ata o martes pola noite, que se subastan os seus atributos e despois queimase, arde. Entón, realmente, é como unha reencarnación do Entroido, non? Polo tanto, non che sabería dicir se é máis importante esa figura ou as máscaras. Podemos dicir que figura humana poderían ser as máscaras e a non humana o Entroido. Claro. Teño por aí, para a xente que nos está a ver, poñendo as imaxes na pantalla, aquí tedes xa na Picota, aquí co seu proceso de elaboración, e, bueno, que comentas ti, claro, depende un pouco, non? Hai moitos antropólogos que din con razón que moitas veces pois a xente quedan moi fascinados pola figura, non? Pero dentro deses entroidos hai elementos moi importantes tamén, igual de importantes que a figura que se viste, non? De feito, Emilio Araúxo, que escribiu un libro cando a máscara na Picota, fai referencia a que o entroido realmente é un ciclo, non? E eu coido que efectivamente é así, porque empeza cando se sementa o centeo na finca e remata cando lle poñemos lume no medio da praza. Entón... Sí. E vos hai un pouco, quer dicir, a xente maior que vos transmite é que este entroido, non, tiña continuidade xa moitísimos anos antes, non é, quer dicir, non fixo falta recuperalo, digamos. Non, ese entroido xa, por testemunhas de algunhas veciñas, xa se facía antes da guerra, non? Non sabemos moito máis ata onde porque non temos testemunhas, pero sí que xa se facía. E o curioso é que daquelas non se plantaba unha leira especificamente para coller o pan, como pasa hoxe en día, senón que o que facían era xuntarse os mozos e ian roubando unha pouca palla de cada palleiro, dos da aldea, non? Cada familia tiña o seu palleiro e o que facían era coller a palla para poder facer o boneco. E logo, un veciño que se chama Ignacio tamén contou que durante algún momento do franquismo
que lle puñan como unha especie de saia por riba, tapando un pouco para que non llo prohibiran colocar. E logo, desde que prohibiron a celebración do Entroido, moitos anos os mozos seguían, aínda que non había festa, roubando a palla para colgar o Entroido na picota. Sí. E tedes, logo preguntareiche polo outro, pero do que é do Entroido en cuestión, tedes, quer dicir, coñecementos, si nos arredores, noutras aldeas ou concellos a contorna tamén facían exactamente o mesmo? Porque ademais nalgúns chamanlle directamente o Omeco ou tal, pero o voso é o Entroido, o nome é o Entroido, non? Sí, pois non che sei dicir exactamente, pero penso que nunha en Vilar de Perdices fan algo parecido, pero non sei xusto como é. Entón non podo afirmarcho. E o ciclo voso de Entroido, quero dicir, un pouquiño, nos podes explicar que, digamos, que días son, pois, e que facedes cada día, non? Aínda que logo nos metemos en cuestións concretas. Pois a ver, nós realmente a festa xa empezamos no mes de xullo, cando facemos a seitura e a malla. Porque aproveitamos para xuntarnos e facer festa. Pero logo, aparte diso, normalmente os últimos anos temos saído as máscaras o domingo de Corredoiro e logo faise o sábado á tarde unha xuntanza para recoller leña, porque no Entroido sempre hai, unha fogata no medio da praza para quentarse, para cociñar e tamén para queimar o martes o Entroido, non? Despois de o sábado á noite faise o Entroido, o de palla, e cólgase na praza, non? Despois, o domingo pola mañá, ás 12:30, están as máscaras todas arredor da saída da porta da igrexa e hai como percorren as rúas da aldea, non? E logo pola tarde saen cando lles apetece. Logo fan cea para todos os veciños. Logo a continuación, o luns, tamén hai festa e cea para os veciños e saen as máscaras. Normalmente non teñen un horario, non? Porque é unha personaxe pois que ten autoridade no Entroido. E logo o martes tamén volve a haber máscaras e faise a subasta e a queima do Entroido. Vamos a pasar un pouquiño, pois, tamén a falar sobre a figura da máscara. Vou ir poñendo aí algunhas imaxes, non? Pero eu quería preguntarche que referencias, que referencias non, que diferencias fundamentais, digamos, ves ti ou pensas ti que pode ter, pois, unha máscara, o que o traxe, a propia máscara, etcétera, a respecto, pois, eso dun peliqueiro, dun cigarrón, dun felo, incluso se tamén, pois, pode variar algo o comportamento, non? O comportamento sí que cambia un poquinho, sobre todo con respecto ao felo, non? Ao final o felo ten como unha actitude máis de trasno e os outros son como máis serios. O traxe, eu coido que a diferencia que ten é que normalmente os peliqueiros, os cigarróns e os felos levan como unha especie de pano de cores nas costas, non? E o traxe polo que se recuperou a máscara da Xironda non. O que sí que leva é nas costas un rosetón bordado a man, unha flor así bastante grande, non? Despois tamén levamos guantes, por exemplo, do felo diferencias en que o felo leva 5 chocallos e nós levamos 6. Leva guantes e logo a careta diferencias un pouco na expresión, porque ten como unha expresión máis alegre, máis de sorriso e máis humana, tal vez. Sí. De feito, tanto esa é a do Chipó e a outra que puxeches antes, que é unha foto de Brais Seara, é a do Domingos. De feito, esa pénsase que data sobre máis ou menos do ano 1900 aproximadamente, pola antigüedade que foi capaz de seguir a familia e tamén polos debuxos, porque, polo visto, era bastante frecuente atopar ese tipo de debuxos nesa época. Despois, tamén se diferencia moito en que leva o ollo branco arredor.
Se te fixas, hai moitas de cigarrón e de felo que non teñen a parte branca que ten este arredor, non? E logo, normalmente, tamén levan peles por atrás. Hai xente que lle pon a de raposo na época da guerra por aí, sería raro que levaran raposo, porque a pel do raposo vale máis cartos, non? Si que din que era común que houbera varias con pel de cabrito tamén. Aínda que agora na parte de abaixo normalmente levan unha badana de pel, antes o que levaban era unha peza de liño para suxeitar a cabeza. Bueno, tampouco levan o penacho, que na parte de arriba, na mitra enganchada, hai moitas doutros lugares que levan un penacho colgando, e a nosa non leva. Logo nos debuxos, na maioría dos lugares levan só animais. As nosas poden levar animais da zona ou algún monumento da aldea, por exemplo, a igrexa, o cruceiro, algunha ermita, ou senón, algunha paisaxe da zona tamén. Sí. Tes, que non se preguntei antes, tes contigo algunha que se poida ver? Sí, teño unha, das que cando recuperamos o traxe, bueno, vese un pouco, perdón, vese pouco, leva na mitra un raposo, e logo a cara intentaron facela parecida a do... Intentaron facelas parecidas a que pasaches, que estaba sin restaurar, a do chipón. O que pasa é que cando as fixeron, encargaronllas a un señor portugués e fíxonolas en castiñeiro, que normalmente fanse de outras madeiras máis lixeiras, entón pesan bastante e son un pouco toscas, as do primeiro ano. As seguintes que se fixeron xa se asemellan un pouco máis a outra máscara, a que está restaurada do Domingos, e son máis lixeiras. E vos coa máscara, a min, un pouco polo menos cando as vexo, non? Non sei se o que é nos rasgos na cara é como que así, polo menos o que che ven a cabeza a primeira vez, non? Cando ves, é como que parece que ten unhas formas, uns rasgos máis como primitivos, non? Non sei se eses rasgos que ten o que é a máscara, non? Veñen tamén en base a estas vellas que xa toparon, non? Porque podemos compararla un pouco coa do peliqueiro e xa varía un pouquiño. Claro, sabes que pasa? Que as máscaras de peliqueiro que vemos agora, igual que estas, pois son feitas por artesáns, teñen máis en conta as medidas, e as que se facían naquel momento, aínda que houbese algún artesán, pois non tiñan as ferramentas que teñen agora, nin ao mellor as facía alguén moi especialista no tema das caretas. Agora hai artesáns que ao mellor, pois home, non sei cantas poden facer nun ano, pero fan moitísimas. E daquelas non había tantos traxes como para facer tantas máscaras. O outro día, cando me contaban a miña avó e a miña tía, comentaban sobre 6 máscaras que saíron un ano. Entón, en comparación, tampouco pode haber moitos máis. Sí. Esta, por exemplo, que temos aquí na imaxe, esta tamén aparecera, dixeras, non? Na Xironda. Sí, foi pola que fixeron as primeiras. As primeiras. E as referencias, porque aí non se ve moi ben, que son como flores por enriba ou... Ten flores todo arredor e na parte de arriba da mitra ten como unha especie de floreiro pequerrecho. Sí. E esta, a que está exposta en Verín é a outra, non? Sí, estivo. Ten un propietario. Vale. E desta, que tamén están máis o seu propietario, entendo, non? Desa non sabemos que foi dele. Porque esta, home, non sei se tedes máis ou menos idea de que ano pode ser, pero tamén se vese moi antiga, non? Pois nin idea, pero polo visto saían as dúas xuntas. A outra, mínimo, lle chegamos ata máis ou menos 1900 e xa eran herdadas, pois... Sí que comentaron os historiadores, está colgado nalgúnha páxina web, que pola outra, que se sacaron varios patróns para máscaras de diferentes lugares no século XX, no primeiro terzo do século XX, pero tampouco chegou. E desta, cando se lle perdeu a pista? Quero dicir, fixeronse fotos e logo desapareceu ou... Mira,
Eu non che sei dicir exacto, pero polo menos no 2004 estaba, porque foi o ano en que se recuperou e tiñan na eles as vistas. Claro. Sí, sí, Así que sí. E logo, por exemplo, destes traxes, un pouco, tédelos con vos ou como apareceron? ese traxe apareceu ca careta e desapareceu ca careta, Ostras. que é o curioso coa máscara. Si que hai outro que ten o seu propietario, Sí. que apareceu agora este verán, é bastante diferente a ese. Son diferentes. Mm. En vez de ter E o lo rosetón, leva outro tipo de puntillas e cambian un pouco as cores. Ten tonos máis brancos e marróns. sí, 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 sí. E logo lía, non sei se xa me comentabas ti estes días, xa non me lembro, que xa mestura as cousas, pero que é posible que algúns que tamén que se venderan para, no seu momento, pois para outros entroidos como Lazo ou Verín ou así. A ver, cando prohibiron, venderon pezas, pero é normal. Se ti tes uns Claro, chocallos que non che sirven para nada, pois claro, non os podes usar. claro. Sí, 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 Pero sí. ata onde é certo e ata onde é mentira, pois sería difícil sabelo, non? Claro, claro. E logo xa, eh, unha das, se non me equivoco, non, das partes que tedes como máscaras, tedes un día, non, que se non me equivoco vades visitar a xente máis maior, un pouco como facedes ese día. Pois mira, un pouco, eso decidímolo un pouco que día imos entre todos, non? En Mm, función de como este o tempo, porque se chove non podemos sacar os traxes á rúa. O que facemos é as persoas maiores que axudaron tamén en parte ao final a recuperar o Entroido, non? Porque foron os que nos pasaron o testigo a través das súas historias. sí, Pois que colaboran co Entroido e non poden desplazarse ata a festa por problemas de saúde, imos polas casas todas bueno, en todas nos convidan tamén a doces, chupitos. E a mm, xente normalmente emocionase moito, porque claro, ao final, os primeiros que íamos así a visitar cando se recuperou o traxe, que xa non sí, podían saír, levaban pois dende novos, sen poder ver o Entroido nin claro, ver unha máscara. A día de hoxe síguense emocionando un montón, sobre todo nas familias que eran así máis entroideiros. claro, sí, sí, sí. E logo, mira, pregúntanos, deixanos aquí unha pregunta en Instagram, que tamén, bueno, aproveito, por se a xente quere deixar algunha pregunta no chat, adiante, deixan por aquí por privado, é que si tedes ideas se en algún momento houbo contacto ou intercambio entroido semellante do lado portugués. Pois non sei, a verdade é que non teño nin idea. Así que é verdade que hai outras figuras que están sen recuperar, por exemplo, as damas, non? E as Sí, saiolas, que as saiolas ían como máis con roupa vella, polo que nos contan, e as damas levaban unha colcha e a cara semitapada, porque, a ver, durante a mm, época do franquismo realmente non deberían ir ca cara tapada, non? Entón, claro, levaban a colcha colocada de tal maneira que se pasaba calquer cousa non soltas e véseche. claro, Tamén tiñan outras dúas figuras, bueno, figuras. Unha que era o abanderado, que collían a unha persoa que non fose moi espabilada da aldea, dábanlle un pau cun un trapo atado, como se fose unha especie de bandeira, e ía por a mm, aldea e lanzábanlle bulleiro, non? Antes as rúas eran todas de terra, non? entender, E de sí, pedra, non estaban asfaltadas como agora. Entón sí, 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 lanzábanlle trapos con bulleiro. Logo, outra cousa que contan os maiores, sobre todo as señoras, que lles fai moita graza, era que como era un día no que se permitía todo, e se facían tamén moitas animaladas, que nos contaron varias, pois había moitas mulleres que se disfrazaban de exército. Entón puñan a roupa que traían os que tiñan dos mozos, dos irmáns ou así, de cando ían servir, e disfrazábanse de exército, e logo había unha señora que se chamaba Rosalía, que facía como de teniente, e ías dirixindo, non? Que sí, tamén é algo curioso. Eh, sí, sí. sí. Bueno, según un dos veciños,
que estivo investigando, non se sabía moi ben quen eran as que ian vestidas de dama, pero sí que as rapazas máis entroideiras e máis festeiras estaban por ali disfrazadas de outras cousas, non? Entón ten a teoría de que podía ser, como ían máis tapadas e coa cara prácticamente cuberta, que como había moitas rapazas da Acción Católica durante a época do franquismo, que tal vez fose para poder bailar e ir ao entroido sen que as vise o cura ou alguén que as delatara, non? Tamén é un dato curioso. Sí, sen dúbida. Eu non sei se vos, quero dicir, porque vos entroido é un entroido moi rico e ten moita historia, bueno, se tedes editado ou tedes pensado igual nun futuro pois poder documentar todo pois igual nun libro ou nun documental, ou tedes, bueno, a idea, non? A ver, a idea é documentalo todo. Xa o tiñamos un pouco en mente, non? Pero ademais agora como foi recoñecido ben de interés cultural, non? Cultural, sí. E ademais, bueno, estamos participando estes últimos anos na Mascarada Ibérica en Viana do Bolo, que propón os entroidos como Patrimonio Inmaterial da UNESCO, non? A nosa idea é recollelo para conservalo nós, e máis tamén un pouco coa idea de guardar ese patrimonio para que poida pasar de xeración en xeración e non volva a pasar como pasou cara ao final do franquismo, non? Que desapareceu porque chegou alguén a quen se lle cruzou o cable e non lo prohibiu. Claro, sí. Entón, se ata agora tiñamos quen nos contase como eran as cousas, non? Pero sí que é verdade que tamén nos estamos dando conta que cada vez hai menos xente maior que o conte. Se desaparecese agora, que aínda encima todo está en soporte digital e parece que dura máis, pero tamén hasta certo punto é máis efímero, que podería pasar se desaparecese, non? Pois sería máis difícil recuperalo, ao mellor tamén. Entón, sí que a idea é rexistralo como mellor poidamos. Sí. E non sei se comentabas a Mascarada Ibérica, non sei se vos pois notades que tamén para vos o entroido pode ser, está a ser un impulso. Refírome a impulso igual, eso, a dalo a coñecer máis, un pouco, pois, que a xente se interese, pois, tamén por el, non? Que igual non o coñecía ou esas cousas. Eu coido que, por un lado, sí, non? E por outro, tamén está sendo moi interesante para que nós mesmos lle deamos valor, non? É curioso, porque, a ver, moitos xa o vivimos desde pequenos, pero moita xente que de repente fixo traxe agora, non? Porque lle gustaba e así, tamén ao verse na Mascarada, ve que é algo importante, algo que ten un valor real. E a xente maior tamén lle gusta ver que o resto do mundo lle dá valor ao que temos, non? Entón sí que é unha boa maneira de conservar o que temos e de dalo a coñecer. Sí, supoño que tamén, claro, que falábamos onte, por exemplo, na outra conversa, que tamén xera un aumento, non, na autoestima e de maior valoración do teu patrimonio cultural, non? Eu coido que sí. E logo tamén, algo sí que me interesa, que é un tema que sempre tratamos nas jornadas, non? A Xironda que está, pois, tamén en Ourense, que se fala sempre, pois, dos problemas que hai do despoboamento. Non sei se vos notades ou pensades que lle está a afectar tamén toda a problemática esta que hai do despoboamento, pois, a migración, de que a xente máis nova, pois, teña que ir para outros lados, non? Mira, cando desapareceu o entroido, se coidamos que foi polo 50 e pico, uns anos máis tarde, alá polos anos 60, houve 2 veciños que intentaron recuperalo unha vez, non? E aproveitaron que non estaba o cargo máis alto da Garda Civil ali, o seguinte díxolle que o fixeran, pero que cando viñera o cura que había que recoller todo, non? A cousa foi que chegou o cura, non o deron atallado, agardárono ali ás aforas da aldea, non? Na entrada. O señor veu e dixo que non había entroido. E como xa estaba a banda, que daquelas había unha banda moi grande na aldea, os músicos dixéronlle que non, que seguían tocando e punto. Entón, máis ou menos organizaron e seguiron. Que pasa? Que xusto nos 60 un montón de xente comezou a emigrar tamén cara a Barcelona e cara ao País Vasco e cada un para onde podía, non? Tamén para Alemaña, para Suíza. Entón aí
como a maioría da xente nova e dos mozos marcharon, pois o Entroido volveu para atrás. Agora, na actualidade, eu coido que o problema non é tanto o despoboamento nese sentido, senón o despoboamento no sentido de que cada vez hai menos casas na aldea que estén ocupadas, entón tamén é máis difícil conseguir fondos para facelo, non? Porque ao final o Entroido faise co que se consigue recaudar a través da comisión do Entroido, que fai un gran labor, mátanse moitísimo a conseguir patrocinadores e a vender cousas para poder recaudar cartos, e logo a través dos veciños e veciñas que cada familia aporta unha cantidade, non? Nos últimos anos cada vez morreron máis veciños e cada vez hai menos casas abertas e, polo tanto, os cartos tamén van fallando. Canto a xente nova, estamos bastante orgullosos porque, a pesar de que estamos moi preto do triángulo máxico, é verdade que os días que temos nos Entroido, a maioría da mocidade queda. Tal vez o luns é o día que menos xente nova hai, pero vai quedando. E logo tamén é certo que dentro do grupo de máscaras, que saímos todos os anos, hai un grupo de rapazas e rapaces novos, sobre todo rapazas, que se visten todos os anos e que están moi interesados no Entroido. Entón, polo menos, para vestir o traxe, un pouquiño de canteira temos, non? Aínda que o resto, pois, vai a tender trosis e cousas desas. Pero, bueno, a idea é conservalo. E coido que coa conciencia que se está a xerar da importancia que ten o patrimonio inmaterial, máis as ganas que ten dentro a xente nova, eu coido que se vai poder conservar. Sí. Eu, polo menos, un pouco o que vi o ano pasado, non? Sí que me sorprendeu, o sea, esas dúas cuestións que comentas ti, unha que hai bastante xente nova e outra que parte desa xente nova, unha gran maioría, non? Só des mulleres, ademais. Sí. É que logo algo curioso, bueno, aínda que pola semana hai moi pouca xente na aldea porque a maioría traballa fora e sai fora a vivir ou a traballar o que sexa, sí que é verdade que nas fins de semana a aldea cobra bastante vida e nas festas de verán e no Entroido somos bastantes. De feito, normalmente somos sobre 300, 400 persoas a cear na carpa no Entroido, todas da aldea. Todas a aldea. Eso iba a preguntar eu un pouco, porque o vosso Entroido está, pois, eso, fora dese circuito, non? Máis coñecido de Entroidos. Entón, se chega a ser un Entroido totalmente familiar da xente da aldea ou, bueno, tamén notades que pouco a pouco, pois, tamén vai chegando xente, pois, de fora, que vai a coñecelo e tal, ou un pouquiño como vedes? A ver, normalmente somos sempre os da aldea. E logo ven moitísima xente tamén das aldeas do arredor, da Saceda, da Pedrosa, de San Millán, mesmo das aldeas que hai próximas en Portugal, da zona de Montalegre, Vilar de Perdices, non? Sí. Logo ven moitísima xente da fora, que na maioría dos casos son fotógrafos, etnógrafos e historiadores, que tamén é unha porcentaxe bastante alta. Así turistas, de momento non temos moitos. Sí que é verdade que cada ano vai aparecendo algún máis. De feito, algo curioso foi que había uns señores de Pontevedra que viñeron o primeiro ano, quedáronse nunha casa rural que funcionaba antes na Xironda para ir ao Entroido a Verín e a Xinzo. E ao final quedaron no da aldea e logo viñan todos os anos. Levan agora 2 ou 3 anos sin vir, pero bueno, ao final fixéronse tamén un pouco da Xironda, non? Bueno, turistas non temos moitos, tampouco temos unha rede de locales comerciais e hosteleiros que poidan sustentalo, non? Ao fin e ao cabo é unha aldea pequena, temos 2 bares, unha tenda e non hai nada máis. Claro. Polo tanto, sería impensable ao mellor xuntarnos 2.000 persoas ali. Claro. Para facer unha festa. Esas grandes masas non, pero claro, igual, non sei como vedes, pois, que igual eso poida ir máis xente, pois, como diste, non que teñan interese en coñecelo e tal, e máis que
se convirta nunha festa, non? Pois que vayan un pouco a coñecelo máis de cerca e que poidan velo, non sei se, claro, supoño que para pequenas cousas aínda hai capacidade, non? Pero Claro, claro, para para esas... pequenas cousas hai capacidade e a nós gustanos que se coñeza o noso e que veñan. Agora, eu coido que como cando imos, pois o resto a calquera festa tradicional, non? Co primeiro é o respeto, intentar saber ao que imos e, por exemplo, evitar cousas como parar as máscaras para Sí, facerlle unha foto ou poñerlle un pé ou meterte diante, porque ao fin e ao cabo non vemos. É algo claro. que na nosa aldea tamén pasa, na Xironda, pero que, por desgracia, cada vez se escoita máis. Como ano pasado, que a un boteiro de Viana lle tiraron da pantalla que leva arriba o boteiro e casi o desnucan, ou o mesmo Un tipo pe- de actividades ás ves cando vas a outros entroidos, por exemplo, en Xinzoverín. Sí, Sí que non un é moi bo. peliqueiro. O ano pasado tamén un peliqueiro que lle botaron meteronlle unha zancadilla, creo, ou empurraron ou algo así. Sí, Tamén, claro. pois Eh, cousas desas, por desgraza, pasan todos os anos. O que pasa é que non se ven. claro, sí, inda que sexan, supoño que inda que sexan unha minoría quen o fai, pero claro, ainda, esa minoría, inda que o fagan dúas persoas, pode estragalo tamén, porque, claro, e que ademais non se pensa, pois, que cando ides vestidas, non, e con esa máscara que non tedes todo o campo de visión, non? Quero dicir, e caer con todo iso Non, enriba, é que ves, o sea, ves o que ves polos dous buratiños de nada que levas. Nin ves o chan onde pisas, só ves a distancia, nin ves nada do que che ven dos lados, porque claro, perdes a visión periférica toda. Entón, iso fai que simplemente poidas ir pois de fronte, e que vexas o que che ven directamente de fronte á altura dos ollos. Non ves nada máis. claro, Entón, claro, eu coido que o principal sería que as persoas, non falo só po Entroido da Xironda, non, senón para calquer tipo de festa ou festa tradicional que haxa. O principal é saber a que vas. E logo unha claro. vez que sabes a que vas, pois intentar comportarte o máis parecido ao resto e xa está. Claro, sí, sí, totalmente de acordo. E logo, bueno, mudando, sí, de tema, non? Quería preguntarche, que non che preguntaba antes, un pouco o entroido que, bueno, que logo subastades as súas partes e todo iso, non? Un pouco o que vos transmitía a xente maior que representaba para eles. Si, eso, a fin dun ciclo, a queima a fin do entroido, un pouco, pois, que vos transmitía? Pois é un pouco a fin do Entroido, non? Pero tamén as ganas de volver vivilo po ano seguinte, non? De feito, era moi común que a xente faga como que chora cando se vai queimar o Entroido, non? E que lle diga adiós. Sí, E sí, antes diso, sobre todo a xente tamén o que lle gustaba moito eran os versos, que agora claro. levamos uns anos sen facelo, pero eran como unha especie de coplas nas que se contaban cousas graciosas que aconteceran na aldea ao longo do Na ano, non? aldea. Sí, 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 sí. Sí, sí que temos testemuñas de que, por exemplo, ata o 36, creo que foi máis ou menos, facíanos entre dúas persoas. Escribíanos entre os tres, e logo había dous que Mm. o sea, que lían sabíanos de memoria e íannos recitando, non? E ían encadeados uns nos outros. Hai xente que comenta que iban ao desafío, pero realmente o que nos comentou a neta dun señor dos que participaba Sí, no recital, contaba que sabían e que amañaban para que un verso comezase donde remataba o anterior. mm, Entón, pois sí que é moi curioso. E a xente acudía moitísimo a esa parte da festa. E logo dos versos, normalmente era cando se queimaba o Entroido. sí, sí. O sea, ven a ser como, por exemplo, o testamento do burro en Laza ou, bueno, o que se fai noutros entroidos, non? Sí, pode ser. E logo, é verdade, que xa esquecía, si te quería preguntar, eh, o que é o domingo de entroido, non? Cando agardan, bueno, a saída da misa, as máscaras e todo iso, eu, noutras xornadas, non? Que falaban os antropólogos, que claro, eso foi incorporado, non como, digamos que asimilado pois polo cristianismo, non incorporado
un pouco as tradicións, non sei se vos o que recolledes a xente maior, se xa daquelas cando ainda se saía xa se facía iso ou foi algo, digamos, anos despois posterior ou se Non, tedes algunha idea. eso fixeron o primeiro ano cando recuperaron os traxes de feito, agora agárdase abaixo, non? Por Sí, a saída pola porta máis pequena, pero o sí, primeiro ano agardamos por o lado contrario. Ninguén sabía que estaban os traxes recuperados, só así algunhas casas de mulleres que pertencían á asociación e así, e a xente levou unha sorpresa moi grande. Eu supoño que o feito de ir á saída da igrexa e o da bendición dos traxes foi como unha especie de reconciliación, sí. porque quen acabou prohibindo Entroido realmente, por moito que dixera o sargento, viña a orde viña da igrexa, non? De feito, contaba unha señora maior o outro día que o cura prohibiuno e logo que lle dixo que, claro, que non estivera ben prohibir o Entroido, que era unha festa que realmente mal non facía ningún, pero que a orde que lle viña do bispado, non? Entón eu coido que o que intentaron facer aí foi como unha especie de paz. Non sei. Claro. Sí, sí, É sí, a sí. miña teoría, Pero sí Sí, que sí, antes non se facía. Antes non tiña conexión ningunha a igrexa co Entroido, non ten sentido. claro, claro, sí, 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 por eso digo. Claro, o Entroido ao final é sátira. De feito, tamén contan que antes a xente disfrazábase, pero non se disfrazaba de xa. Facía como Claro, comedias, non? sí, Pois facían como unha especie de teatriño, e que o Entroido era máis ben de tarde e non tan de noite, como se fai agora, non? Entón, sí, iso sí, sí que sí, foi cambiando un pouco co tempo. Igual que, por exemplo, agora non botamos cinza, pero mentras estivo Entroido, antes de que o censuraran, non, por dicilo de algún xeito, lanzaban cinza os martes de Mm. Entroido. E tedes en mente igual cos anos poder ir recuperando algunha destas cousas ou agora mesmo xa con todo o que tedes A ver, xa hai cousas que estamos como en camiño de recuperalas, non? Aínda que haxa moita xente que igual non lle fai tanta gracia. Pero logo hai outras que non ten moito sentido recuperalas, non? Por exemplo, o do abanderado, non? De claro, lanzarlle farrapos a unha persoa cheos de bulleiro por ser o máis tonto da aldea, pois a día de hoxe xa, igual non está moi ben. Ou, por xa, exemplo, o do desfile das mulleres vestidas de soldado, naquela época, claro, pois sí que era interesante, porque era como unha maneira de empoderarse e de sí, romper coa orde establecida, non? Como mm. Tiñan como sentido no seu contexto, entendo, claro, claro, pero a día de hoxe, que sentido tería que un grupo de mulleres se disfrazase de soldado e fose facendo paripé pola rúa? Ningunha. O sea, claro, tería claro, sentido noutro contexto diferente, non? Pero non coa idea que se facía antes. claro, Entón, sí, sí, claro, si que hai outras figuras, como por exemplo as damas ou as saiolas, que sí que sería interesante recuperalas. Ou, por exemplo, tamén había xente que para disfrazarse de algún xeito, ao mellor saía cunha coroza ou non me sai, como unha especie de coraza, pero que é só a parte de arriba, como unha mm. especie de cucurucho. Sí, Pois sí, saía sí, con iso, non? Iso, pois, sí que ao mellor, por tradición, estaría ben recuperalo, pero non só polo Entroido, senón polo que significa ou polos usos que se lle daba. Pero, claro. bueno, de momento, está en camiño. E xa o que digo eu, con todo o que tedes xa moito, porque ao final, claro, tamén antes o Entroido eran moitísimas cousas, un ciclo moi amplo, non? Entón, ir recuperando todo, pois tamén, claro, conleva máis traballo para vós, non? Bueno, Por un lado. E por outro, o difícil é conseguir mantelo. Porque, por mantelo. exemplo, a queimar o Entroido apúntase todo o mundo, pero logo a facelo é menos Claro, xente. E claro, a facer a xeitura e a malla aínda somos menos, non? claro, Entón, se se van perdendo, o sea, a xente non é consciente tampouco de que para poder facer o Entroido, pois que é necesario ir facer a xeitura e a malla, non? Porque non o claro, podes facer cunha paca de palla das industriais agora. Entón, sí que igual estaba ben intentar concienciar iso, tampouco marcarnos grandes obxectivos, non?
Se non ir recuperando pouquiño a pouco que se poida e recuperalo ben, para que dure. Non tería sentido intentar facer todo a vez e non conseguir nada, non? Claro. Tamén, xa para entrar no final, eu quería preguntarche, pois, onte falábamos, non, nesta primeira conversa, pois, mediante un estudio do TFG, un pouco, pois, o que significa, o que representa para a xente que se viste, que organiza o Entroido, non? Que significa para eles, non? Entón, eu quería, pois, preguntarche un pouco, pois, que representa para vos, non? Vestirvos de máscara e todo o que hai alrededor do vos Entroido, da Xironda. Pois para min significa todo. Quero dicir, desde cando se recuperou o traxe eu tiña, que 10 anos, máis ou menos. Desde que tiña 10 ata agora que teño 29, só quedei sin vestirme o ano do COVID cando estaba a cousa máis complicada e un ano que estaba operada dun xeonllo. O resto dos anos saín todos. E lembro que o ano ese que non puiden saír, que estaba con muletas, operada do xeonllo, chorar. E tiña, claro, podía ter 15 anos, máis ou menos, daquelas. E para min era algo moi duro non poder poñer o traxe. É igual que se de repente te levantas un domingo pola mañá, un domingo de Entroido pola mañá, e está chovendo. É que vense xa alma aos pés. É como, non sei, a ver, con que o podes comparar? A xente que fixo a primeira comunión, sobre todo as nenas, cando che proban a primeira vez o vestido, pois cada vez que te vistes de máscara, para min a sensación é moi parecida a esa. Que te ves diferente, non sei, a sensación cando vas polo medio é de que non eres ti. Entón é como dúas persoas, non sei, é algo raro. Pero moi guai. Eu comentaba onte na charla que así moitos os entroidos que estiven, a xente que se viste, pois, peliqueiro, felo, etcétera, sempre aí, no momento no que me poño traxe, poño a máscara, xa non son fulanito, fulanita, xa son un peliqueiro, son un felo, entón teño outro comportamento distinto, non? E logo, por exemplo, a min algo que tamén me gusta moito é a sensación de cando te estás vestindo, non? Se te vistes con calma e te están colocando a faixa e así, é como a primeira vez do ano que te vistes, dá así como unha especie de gusaniño que che fai ilusión. É como o primeiro día de cole, non sei. Que é un día diferente. E no momento que te están vestindo é que a maxia que se sinte non se pode describir. E logo, claro, leválo posto e xa ser outra persoa diferente, claro. Outra persoa ou non sei como chamarlle, porque persoa. Claro, sí. Bueno, comentar eso, vamos a rematar xa, se alguén quere facer algunha pregunta última, pode deixala polo chat. Eu teño por aquí outra anotada e é que, eso, pois, a xente que nos está vendo, bastante xente conectada agora que diga, bueno, pois eu quero este ano coñecer o Entroido da Xironda, eu quero ver un poquinho, pois, como é, etcétera, non? Que lle dirías eso? Pois unha persoa que quere ir ao voso Entroido. Pois, se quere vir e trai pouco tempo, que veña o domingo pola mañá, sobre todo, porque é incrible ver a cantidade de máscaras xuntas ali pola mañá á saída da igrexa, e logo o estrondo que fan todas, porque ao fin e ao cabo, claro, Brín é moi grande, ves moitos cigarróns ou outro lugar calquera que sexa grande e teña un Entroido grande, non? Pero ver unha aldea pequerrecha como a nosa, 50 máscaras xuntas achocallando polas rúas, é unha experiencia, creo que única, é máxica. De feito, a min gustaríame velo desde fora. O que pasa é que se o vexo desde fora non me podo vestir, entón é un conflito de intereses. Se non tamén para a queima do Entroido, o martes. Porque, bueno, cando están cortando que cae ao chan e logo a xente toda da aldea o leva a costas para subastalo e despois queimalo, tamén é un momento bastante interesante. É que o martes, que, bueno, facedes todo o tema do Entroido, eu xa non me lembraba, saides tamén as máscaras.
De tarde casi sempre. De tarde, non? O sea, Ou non de mañá. non saídes tanto como, digamos, o domingo, non? Que o domingo ese de A estrena, única hora que deixamos marcada de saír, que sí que saímos todos, é o domingo ás 12:30, non? Pero despois o resto dos días podemos atopar a unha hora calquera ou a mellor vir é que non haxa ningún. Se chove, claro, xa pois sí, nada. claro, sí. Pois nada, eu polo menos así do ano pasado, a verdade que a min gustoume moitísimo, foi todo moi tranquilo ali, puidose ver ben e ver todo e aprender tamén de paso, no meu caso, esa clase para coñecer aquel peto de ánimas que tedes tan chulo tamén, porque tamén recomendo a xente que aí a Xironda non é só Entroido, tedes moi patrimonio moi chulo Sí. para coñecer, non? Hai moitos petroglifos, logo hai unha igrexa que ten uns retablos tamén maravillosos para ver. Bueno, tamén temos unha charca moi guai para ir no verán. Bueno, pero o que máis me gusta a min é o Entroido. Así que se poden, que non o perdan. E xa para rematar, preguntan por aquí, deixan outra pregunta, si é a festa máis importante que tedes na Xironda ou hai algunha outra tamén destacable? Pois depende, se me preguntan a min sí, se lle preguntan a miña abuela probablemente sexa a festa do Carmen, que tamén se fai o 16 de xullo, faise o San Salvador no mes de agosto, e o 6, sí, o 6 de agosto que é o San Salvador, e logo hai outra cousa que non é unha festa en sí, pero que tamén merece moitísimo a pena ver, que é a procesión dos farois en Semana Santa, que se fai no Xoves Santo. O que fan é unhas estruturas en madeira, non? Que levan unhas luceciñas no medio e levan antes papéis de cores e agora xa lles poñen, en vez de velas, bombillas e forros, teas de forro de cores. Entón, cando escurece, sai a procesión e vai ata onde está a ermida, no campo de fútbol, e volve á igrexa. A verdade é que é algo que tamén é moi bonito para ver, porque apagan as luces todas da aldea e só se ven as luces dos farois de cores. Vai normalmente tocando unha caixa. Entón, a verdade eu tamén é algo que recomendo moito. Non é unha festa en sí, pero sí que é bonito. Non sei de ningún sitio onde se faga máis. Eso é moi interesante tamén. Danchas gracias por aquí. Nada. E nada, bueno, eu pois animar a xente a que, bueno, a xente que vexo que entrou, que chegou tarde, dicir que eso, mañá pola mañá xa queda subida no Spotify, no iVoox, tamén no YouTube, etcétera. E nada, pola miña parte, nada máis, animar, pois, tedes, se non me equivoco, redes sociais, digo, por se a xente quere consultar algo, no Instagram, non? Hai algo por aí, sí. Por se a xente quere consultar, pois, do voso Entroido. Poden falar e contéstanlle. E nada, pola miña parte, nada máis, non? Darche, pois, bueno, as grazas por vir a estas xornadas, tamén, eso, pois, bueno, parabenizarvos por todo o traballo que facedes ali de recuperación cultural e nada, eso, graciñas, e a ver si este ano podemos ir tamén aí a Xironda outra vez. Vale, agardámosvos. Eu tamén quería darche as grazas pola entrevista e por contar con nós hoxe, e máis tamén por todo o traballo que faz de difusión da nosa lingua, que considero que é moi importante que estea presente nas redes e grazas a xente como a ti, pois tamén se difunde un pouco a nosa cultura e a daqueles lugares que son un pouco máis pequerrechos ou teñen costumes un pouco descoñecidas. Pois, bueno, a xente pode chegar a elas dun xeito bastante lúdico e todo iso. Así que moitas grazas. Tamén sempre comento a xente, porque moitas veces sempre, antes estaba co medo, non digo, a ver se estas cousas van a axudar a saturar os sitios, pero digo, bueno, o importante eu creo que é facer divulgación cultural e coñecemento, que se aprenda a valorizar todo iso, sempre que vayan nesa liña, e vou un pouco, que se busca, pois, a coñecer máis en unha
perspectiva pois máis cultural e de respeto, non? Entón, un pouco, pois, o que se busca con isto, e nada, eso, darche as grazas, e nada, eu vou a seguir un minutiño máis, pero Vale, iso, nada, vos. xa marchar e seguimos en contacto. Graciñas. Veña, hasta logo. Chao, chao.